Pois, boa tarde a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 8 de xuño de 2026 para tratar os asuntos incluídos nesta orde do día. O primeiro sería a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 30 do 1 do 26 e extraordinaria do 16 do 3 do 26. Algún membro da corporación desexa facer algunha observación sobre estas actas? Non? Perfecto. Pasamos logo ao segundo punto da orde do día, que sería o expediente 246/2025, que é a proposta de designación de responsable do contrato de limpeza das instalacións municipais. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 3 de xuño do ano 26. Cando queira, moitas gracias. Boa tarde, moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame que indica: proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, designar como responsable do contrato de servizos de limpeza, desinfección e higiene nas instalacións municipais do Concello de Ortigueira ao técnico municipal Alberto José Balboa Rodríguez. Segundo, comunicar o presente acordo aos técnicos municipais interesados e a empresa adxudicataria do servizo. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e da señora Rego Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas grazas. Muchísimas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, o técnico que se designou no seu momento como responsable do contrato de limpieza en instalaciones municipais solicita mediante instancia a revogación da mesma, xa que está designado como responsable en varios contratos, entre outros como na recollida de residuos sólidos, é responsable do contrato da flota dos vehículos, é responsable da xestión das bandeiras azuis, entre outros. Polo tanto, ante esta situación, propónse nomear o técnico responsable que estuvo durante o anterior contrato de limpeza, e ao cal el acepta esa designación. Como se ben se dixo, trátase do responsable e o coordinador de actividades deportivas. Moitísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Boas tardes a todas e a todos. Desde o BNG imos apoiar esta proposta porque entendemos que a solución máis razoável é que o importante é garantir un seguimento eficaz do contrato de limpeza das instalacións municipais. Agora ben, tamén creemos que este expediente pon de manifesto algunhas cuestións que xa levamos sinalando ao longo destes 3 anos do goberno do Partido Popular. Xa que no propio escrito do técnico, inicialmente designado, fala dunha importante carga de traballo, de problemas de coordinación interna e mesmo de que a xefatura do departamento non foi informada desta designación. Entón, señor Calvín, non lle parece a vostede que esta é unha maneira bastante nefasta de xestionar os asuntos internos do Concello de Ortigueira? E tamén resulta chamativo que despois de todo este proceso se propoña finalmente como responsável a mesma persoa que xa desempeñaba esta función no contrato anterior. Por iso, entendemos que esta situación podría terse resolto desde o primeiro momento, evitando ter que traer isto agora a unha modificación no Pleno. Agardamos que se tomen as medidas necesarias para mellorar a planificación, a coordinación e a organización destes expedientes no futuro. Pero vendo como actúan e como xestionan este Concello, pensamos que isto non se vai conseguir. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias e boas tardes. Nós neste punto non temos nada que engadir. Entendemos que é un cambio de responsable que non ten máis significancia. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Boas tardes, señor alcalde. Nós, por nosa parte, tampouco, porque coñezo perfectamente como é o funcionamento do Concello e as tarefas dos traballadores municipais. Entendo perfectamente que a persoa que está vacinada que non ten tempo para levar esta área. Muchísimas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señor Cartelli. Buenas tardes. Bueno, este expediente trata del contrato de limpieza, desinfección e higiene en las instalaciones municipales de este ayuntamiento. El asunto a tratar es la designación del responsable del contrato.
En la sesión plenaria de enero del 26 se adjudicó el contrato de limpieza de las instalaciones municipales y se designa como responsable al ingeniero técnico municipal, señor Pico Balsa, pero este manifiesta que, debido a su carga de trabajo, solicita se le exima de ser responsable de dicho contrato, por lo cual se propone al Pleno, primero, designar responsable de dicho contrato a don Alberto Balboa Rodríguez. Segundo, comunicar el presente acuerdo a los técnicos municipales interesados y a la empresa adjudicataria. Y añadir que en dicho expediente consta el informe del secretario, donde se manifiesta que la prestación del servicio de limpieza son necesidades básicas, una memoria justificativa, una memoria económica, un informe de fiscalización emitido por el señor interventor y un informe explicativo de los motivos por que don Dámaso Pico Balsa pide que se le exima de esa responsabilidad. Nada más. Gracias. Moitísimas gracias, señor Cartelle. Pois simplemente este cambio de responsable de contrato dase por motivos de organización e de carga de traballo e a petición do propio técnico designado primeramente e dado que está conforme a legalidade e a anterior persona que o levaba pois está disposto a seguir o levando, pois non é máis que un cambio organizativo, como ben se dixo nas distintas intervencións. Sin máis, votos a favor? Unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos logo ao punto número 3º, que sería o expediente 1135/2026, modificación de orzamento municipal mediante crédito extraordinario 2026/SC/02. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do 3 de xuño do ano 26. Cando queira, moitas grazas. Moitas grazas, señor alcalde. Dase conta da parte resolutiva deste ditame que indica de conformidade co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e no artigo 22.2e da Lei 7.975 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, a alcaldía propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que se aprobe inicialmente expediente de modificación de créditos 2026 SC02 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais para os seguintes gastos: adquisición de baixo comercial en lugar de venta a Luía 16, renovación de camiño de Coruxo Vello ao cruce de Rago Vello, execución de cuberta e almacén ao Percadoiro da Madalena. O expediente de modificación de créditos adopta a modalidade de suplemento de crédito de acordo co detalle que se indica no cadro ao cal me remito. Que se expoña o expediente ao público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo de un mes para resolvelas. A Comisión Especial de Contas, por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG-PSOE, a concelleira señora Rego Martínez do Grupo Mixto e unha abstención do concelleiro do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como puideron ver e comprobar na documentación que figura no expediente, é necesaria a seguinte modificación de crédito con cargo remanente de tesorería por importe de 159.049,36 euros para realizar investimentos e obras necesarias solicitadas pola veciñanza. Trátase da adquisición do baixo no lugar da venta da Zanove Luía por importe de 65.800. Esta adquisición ven motivada pola necesidade de dotar as parroquias de Luía e Luama dun centro de reunións para a veciñanza tan demandado durante varios anos. Pódese ver no informe pericial de valoración do mesmo, onde se compara o precio de venta co valor de mercado existentes en outros baixos deste concello e pode comprobarse que é bastante inferior. O importe asignado está formado polo precio de venta xunto con os demais gastos notariais e rexistrais que se poden xenerar.
precio de venta será tasado en 59.000 euros. Renovación de Camiño de Coruxo Vello e cruce de Rego Vello na parroquia de Couzadoiro. Esta actuación ten un custo de 31.210,06 euros. Con esta actuación en este tramo dáse por completada a pista na súa totalidade, posto que ese tramo non se encontraba incluído en ningún outro proxecto. E, por último, a execución da cuberta en almacén no aparcamento da Madalena por importe de 62.039 euros. Como recordarán, este investimento é outra gran demanda dos veciños e veciñas da Madalena. Esta obra, en varias ocasións, quedou deserta na súa adxudicación, polo que se tivo que modificar o proxecto actualizando as partidas presupuestarias. Teño tamén que añadir que estas actuacións e intervencións forman parte do acordo que se fixou na aprobación dos presupostos co Partido Socialista. Non teño máis nada que dicir. Moitísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Estamos ante unha nova modificación orzamentaria financiada con cargo remanente de tesorería, como ben dixeron aquí, de algo máis de 150.000 euros. E non cuestionamos que as actuacións incluídas poden ser necesarias ou incluso positivas para o Concello, iso non a nega ninguén. O que a non nos preocupa profundamente é a planificación. É justamente o que acaba de dicir a señora Rego, non? Sobre os orzamentos e que estaba pactado co PSOE. O pregunta é evidente. Se xa estaba pactado e se xa estaba para facer no orzamento, por que non aparece no orzamento? Debían de explicarlo, non? Pois se aproban un orzamento e non se recolle e teñen que facer esta modificación, algo falla. Pero, este orzamento municipal foi aprobado hai apenas uns meses e este pleno xa aprobou anteriormente outra modificación, financiada tamén co remanente. Por iso, consideramos lexítimo preguntarnos se actuacións como a adquisición deste baixo comercial, a execución dunha cuberta e un almacén na Madalena ou determinadas obras viarias realmente son necesidades imprevisibles, ou se xa estaban previstas e non as incluíron no orzamento que aprobaron. Porque un orzamento non debe de ser só unha previsión económica, debe ser tamén unha ferramenta de planificación política que reflita as prioridades do goberno municipal. E isto é algo que este grupo, o noso, ven advertindo de forma reiterada. A súa falta de planificación, a improvisación constante na xestión e a ausencia dun modelo claro de desenvolvemento para o noso Concello. Entendemos que o remanente é unha ferramenta perfectamente legal e útil para financiar investimentos e actuacións municipais, pero o seu uso reiterado, poucos meses despois da aprobación do orzamento, leva a cuestionar a capacidade de previsión e planificación deste goberno municipal. Por iso, agardamos que, de cara aos vindeiros exercicios, se realice un esforzo maior de planificación para que os orzamentos recollan desde o inicio, señor Calvín, desde o principio, as actuacións prioritarias para o Concello e para que as modificacións orzamentarias sexan verdadeiramente excepcionais e non unha práctica habitual. E isto xa levamos advertindo 3 anos. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Efectivamente, esta é a segunda modificación do orzamento que fan en menos de 6 meses dende que aprobaron o orzamento. Efectivamente, se inclúen 3 proxectos: a compra dun baixo comercial, o amaño dunhas pistas en Couzadoiro e o acondicionamento do aparcamento da Madalena. Pero realmente destas 3 inversións, a vostedes só lles interesa unha, que é a compra do local comercial. A pista en Coruxo Vello poderían incluíla en calquera outra subvención da Xunta ou da Diputación, que son as que financian prácticamente o 100% das pistas municipais. Por que meten esta aquí con fondos do Concello? Pois entendo que é para disimular que o que realmente lles interesa non é a pista de Coruxo Vello, nin os veciños de Couzadoiro, senón a compra do local. O acondicionamento do aparcamento da Madalena demanda que levan os veciños pedindo moitos anos, inversión que xa se aprobou aquí co goberno anterior, non se pode facer todavía porque non teñen os permisos. Preguntámoslle na comisión e nos dixeron que sí, pero nos mentiron. Algo que desgraciadamente fan xa con tanta frecuencia que para vostedes convírtese en algo natural. Preguntamos literalmente: teñen o permiso de Adif para facer o proxecto? Nos contestaron literalmente que sí. Pero claro, pedimos os papéis
E os papéis din que vostedes minten porque non temos o permiso de Adif. O único que temos é unha solicitude feita en setembro que de momento non ten contestación. E todos sabemos aquí o que tarda Adif en contestar ás solicitudes deste tipo. Isto significa que vamos a comprometer máis de 62.000 euros do remanente nunha obra que non se vai a facer. E que vostedes saben, ademais, que non se vai a facer, por moito que llo digan os veciños. Pero pouco lles importa que se faiga ou non se faiga esta obra, porque este proxecto o meteron aquí non para facer esta obra, sino para disimular que o seu único interese é, nesta modificación, a compra do local comercial. E por que lles interesa a compra do local? Pois o dixo o señor Calvín na comisión. Lles interesa a compra do local porque realmente o que compran aquí son votos. O que fan é un pago de favores aos seus. Porque non lo dixo vostede mesmo na comisión, señor alcalde. Estos son unos vecinos de Luía, e aparte deu os nomes, que me piden isto porque quieren un local para reunirse e tomar algo e hacer comidas. Pero hai asociación, preguntamos nós. Non. E quen son esos veciños que llo foron pedir? Porque deu todos esos nomes. Pois, xente que forma parte, curiosamente, do seu equipo Valentín. Non temos saneamentos. As pistas están intransitables, as rúas están sucias, as beirarrúas destrozadas. Hai vivendas, tamén en Luía, que non teñen auga da traída municipal. E vostedes, que xa levan 3 anos no goberno, que non deron solución a ningunha das necesidades que teñen os veciños de Ortigueira e das súas parroquias, pensan que a prioridade deste concello é comprar un local para reunirse, para comer, para beber, porque llo piden os membros do seu equipo Valentín. Iso sí, cos cartos de todos os veciños de Ortigueira. Hai asociacións en Ortigueira que non teñen local. Os partidos políticos non temos local, a pesar de que é a súa obriga cedernos un local municipal para poder exercer o noso desempeño político. Pero para os seus, se non o hai, pois o compramos, aínda que non teñan constituída ningunha asociación. E todo isto, por suposto, co beneplácito do que xa é un goberno en comandita, porque xa dixo na comisión o señor Muras que eles aportaban os cartos necesarios para esa compra. Non do seu bolsillo, por suposto, senón do presuposto municipal que parece que xestiona el directamente. E mire, nós non só non vemos mal a compra dese local, sino que pensamos que pode ser incluso unha boa inversión. Penso que nese local se pode acondicionar para acoller oficinas municipais, como, por exemplo, pois a Policía Local, que está ocupando un lugar no Centro Social de Cuíña e que se lle pode deixar todo o edificio, todo o centro social aos veciños desa parroquia, ou incluso calquera outro departamento que se considere oportuno acoller ali, porque o local é amplio e incluso poderíanse facer pequenas oficinas para os partidos políticos, incluso poden facer un lugar de reunión para os veciños de Luama e de Luía. Se vostedes os plantexasen así, eu estou convencida de que todos estaríamos a favor. Pero son vostedes tan torpes, ou pensan que os demais somos tan torpes, que nin disimulan. E gastan o gasto público remanente, o aforro de todos os veciños en pagar favores políticos. Iso, ou que confía tanto nese pacto segredo que ten co señor Muras, que dá igual o que plantexe, que sabe que a comandita formada por Muras, Rego, Calvín, vai sacar adiante calquera cousa, aínda que sexa un despropósito como que nos presentan en comisión. Repito que nós podemos estar de acordo coa compra do local, non como non a plantexou vostede na comisión, senón pois como un edificio no que se poden implantar oficinas municipais que seguramente nos fan moita falta. Estamos totalmente de acordo con que se faigan pistas municipais. Estamos totalmente de acordo con que se faiga esta obra no aparcamento da Madalena, que xa votamos a favor sempre que viñamos aquí. O que non nos gusta é que nos tomen o pelo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor Calvín. A señora Franco parece que lle preocupa moito os acordos que o Partido Socialista pode ter co goberno, pero eu creo que cada un ten que atender o seu. En este caso, o noso é que nós estamos de acordo, xa votamos a favor na comisión informativa, estamos de acordo en que Luía Luama, que teñan o seu local para as súas reunións, as reunións dos veciños ou para o que eles o queiran dedicar, porque hasta agora estabanse facendo reunións
na discoteca Perla, e eu creo que a discoteca Perla non é o sitio máis adecuado para isto. Entonces, é moi lóxico que isto se faiga e que se poida facer desta forma, non? Por outro lado, temos tamén a pista, o cachiño pequeno de pista que queda en Coruxo, que eu non me dei conta deste trozo pequeno que se quedaba sin arreglar. No noso goberno, que ainda se están executando agora os proxectos do 2023, fíxose toda esa zona de Coruxo e quedaba este trozo. É normal que se meta agora. Da igual que se meta con carga remanente que se meta con cargo ao pos de Diputación, porque ao fin e ao cabo non estamos falando de 300.000 euros, estamos falando de 31.000 euros que poden ir perfectamente con carga remanente e acabar rápido esa zona de Couzadoiro. En Couzadoiro quedan outras zonas máis, queda a zona de Castrillón, que tamén está, queda a zona de San Miguel, queda Corbelle de Arriba, queda Santa Valla, quedan sitios que quedaron previstos con fondos e que tan pronto se poida executar esas obras, pois nós, por a nosa parte, pois agradecemos que se faiga. Así como a ponte de Souto, cando se pode facer, e moitas cousas máis que hai que axudar a que se faigan e non interrompir para que non se faigan o tema. Que vaya con cargo o noso acordo, porque non, para iso é o acordo. Nos fixemos un acordo co goberno para a aprobación dos presupostos municipais con as condicións que temos por escrito, entre elas vai isto, e non ten por que non ir. Nós estamos de acordo que se faiga con cargo a estas partidas que nós temos comprometidas. Sean estas, en este caso, ou sean outras máis, porque o acordo é bastante amplio, non? Pola miña parte, nada máis. Contento de que os veciños teñan isto, que na Madalena que se faiga por fin ese espacio para os veciños, xa é a segunda vez que se intenta. Hai que recordar que sí, é certo, vai con carga remanente e hai que intentar executalo dentro dos plazos que temos previstos, pero ca maior axilidade posible, que faigan os trámites con a DIF para que envíe as autorizacións, porque xa conocen perfectamente cal é a situación deste proxecto, e nada máis, contentos de que os veciños teñan os seus espacios igual que teñen as outras parroquias, e contentos de poder axudar. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartell. Gracias. Bueno, pues vuelvo a repetir que el objetivo de este expediente es financiar los siguientes gastos: adquisición del bajo comercial en el lugar de la venta, Luía 16, renovación del camino Coruxo Bello al cruce de Rego Bello y ejecución de la cubierta y almacén en el aparcamiento de la Madalena. Al no haber crédito previsto para estas necesidades en el presupuesto en vigor, y ante la existencia de gastos que no pueden demorarse, se hincó un expediente de modificación de crédito y se hace constar que estos gastos a realizar cumplen los requisitos exigidos en el Real Decreto 500 del 2 de abril de 1990. El importe total de este suplemento de crédito es de 159.049,36 euros. El órgano competente para la aprobación de este expediente es el Pleno de la Corporación y con este motivo se trae aquí, y una vez se apruebe el expediente será expuesto al público. Con respecto al informe de intervención, refleja que no se vería comprometida la estabilidad presupuestaria. Gracias. Moitísimas gracias, señora Cartelle. Simplemente, como xa dixemos, en este expediente van varias cuestións. A primeira, adquisición dun baixo no lugar da venta, número 16, en Luía, por importe de 65.800 euros, co fin de dotar a dita parroquia dun centro de reunión onde a veciñanza poda realizar actividades socioculturais, comunitarias, de ocio, etc. É a única parroquia que non tiña un local para reunirse e é de xustiza que yo proporcionemos. E ali, naquela reunión, había xente de todo tipo. Eu non lles preguntei, oye, se eran todos do PP ou había xente do Bloque, do PSOE ou de quen había, non? Por lo tanto, eu creo que ali estaban personas de todo tipo. O que lles unía era que eran de Luía, de Luama e de Laxás. E todos manifestaron o mismo. E para nada me dixeron que eran todos do PP.
en ningún momento. Eles o que querían era un lugar de reunión, e senón, cando vai a vostede, si se presenta ou que sea nas próximas eleccións, pois se explica pois isto que me está dicindo a min vostede, non? Que non era necesario ou que non sería necesario ou que non sei que cousa, non? A única parroquia que non tiña local de reunión. Un feito, é así. Vale? No segundo sería a renovación do camiño de Coruxo Vello ao cruce de Rego Vello por importe de 31.210,06 e trátase, como ben se dixo aquí, dun tramo que non estaba incluído en ningún outro proxecto e que, oye, ven a completar pois esa pista na súa totalidade. Creo que tampouco é nada descabellado nin unha cuestión, non sei, fora de calquer cousa lóxica e normal. Parece que o normal é facer isto para que eses veciños pois conten con unha pista pois totalmente acabada na súa totalidade, non solamente nunha parte. E por último, a execución de cuberta e almacén no aparcamiento da Madalena por importe de 62.039 euros. Había un proxecto, como aquí se falou xa varias veces, e se trouxe a pleno, que quedou deserto tamén por 2 veces, polo que houve que modificar aquel proxecto e solicitar novamente as autorizacións sectoriais, polo que hai que volver a habilitar o crédito para realizar esta licitación. Como ben dice vostede, estamos pendientes dese permiso de Adif, pero non é unha cuestión do goberno, é unha cuestión de que está solicitado de setembro. En cando chegue, oye, nosotros vamos a executar, que é bastante máis do que fixeron os demais neste caso concreto, non? Aínda que pois se reúnan ali cos veciños e lles conten pois non sei que cousas, ao final a realidade é a que é, se fixo e se modificou o proxecto e se pediron os permisos en setembro, estamos en maio, junio xa. Por tanto, oye, chico, Adif terá que decir cousas, non? Ou non será todo culpa do goberno. Eu vim por aí que teria que ir eu a Madrid a buscar o permiso. Hombre, pois non sei, ao mellor sí, pero tampouco vexo que fora o máis axeitado. O que sí está claro é que aquelas mentiras que sí que oímos moitas veces de que non viñan os rayos X, que a residencia de Aspromor non iba a abrirse nunca jamás, e todas esas cousas, pois isto vai ser unha más. É dicir, ao final pois se facerá este proxecto, se executará e os veciños da Madalena, como non pode ser de outro xeito, e é o que queremos como goberno é dotar de servicios á cidadanía, pois que se fagan, non? O importe total de todos estes investimentos son 159.049,36 euros e creo que todos, e tería que ser así, eu agradezo ao señor Muras que o dixo aquí tal, pois todos temos que estar pois contentos e de acordo que cousas que nos están pedindo os veciños de maneira clara, pois que todos estemos de acordo en intentar darlles resposta, que é o que fixemos. Dar resposta a inquedanzas da cidadanía. Non sei se eran do PP, do PSOE ou de quen eran. Viñeron ao meu despacho e mo dixeron que era histórico. Xa en tempos pretéritos, algo polo ano 2000 e pouco, xa pediron isto, pero naquel momento, pois, polo que fora, non se escoitou. E é a única parroquia, neste caso, que non ten local. Se reunía en el hostal La Perla, gracias a la señora Maruja. Si no, non poderían reunirse, terían que reunirse pois na casa de Pedro ou de Juan. E iso é un hecho objetivo. Non é algo que diga este alcalde, sino que é así. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera, moitísimas gracias. Pasamos logo ao punto número 4, que sería o expediente 586/2026, aprobación da conta xeral do exercicio 2025. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Especial de Contas do día 3 de xuño do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame que indica: polo exposto, proponse o Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar a conta xeral do exercicio 2025 e remitila ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas. A Comisión Especial de Contas, por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, do PSDG-PSOE e da concelleira señora Rego Martínez do Grupo Mixto e unha abstención do concelleiro do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a demandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitísimas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego Martínez.
Bueno, aproveito que se vai falar da conta xeral para decir que o presuposto foi acordado e aprobado entre novembro e decembro, polo tanto, en ese momento non se sabe o remanente de tesorería hasta que se cerre o exercicio. Un presuposto está formado por ingresos reais, non ficticios, e os gastos tamén con ingresos reais, así que era imposible leválo estas actuacións que acabamos de aprobar porque non había consignación presupuestaria, o igual que vai haber ca incorporación de novos ingresos como o icio do parque eólico, que tamén estará reflexado nese acordo para actuacións que están plasmadas no acordo co Partido Socialista. Gustaríame matizalo porque parece ser que aquí non temos unha previsión. Claro que hai unha previsión, fanse ingresos reales e gastos reales, non facemos nin ingresos ficticios nin gastos ficticios. E agora xa, facendo a intervención a aprobación da conta xeral deste exercicio 2025, a conta xeral trátase dun documento contable que reflexa a xestión realizada tanto nos aspectos económicos, financieros, patrimoniais e orzamentario do Concello. É un instrumento esencial e de control e transparencia. Cabe destacar desta conta xeral, e así o confirman os datos nos informes, que contamos con un remanente de tesorería de 2.705.021,62 euros, dos cales se despuxo no pleno do 27 do 3 do 26 1.271.578,01 por aprobación do pleno, e tamén se fixo a modificación de crédito de hoxe que fai de 159.049,36 euros, quedando como remanente de tesorería un importe de 1.274.394,25, importe que para esta concelleira de Facenda estuima suficiente para este Concello de Ortigueira. Cabe destacar que na conta 413 operacións pendentes de aplicar orzamento por importe de 51.581,48 euros, claramente inferior ao observado no ano anterior, e seguirás a traballar nesta línea. Cabe destacar que o ano pasado foron tramitados tamén sobre 2.600 expedientes en este Concello, por iso as operacións pendentes de aplicar é moito menor. Nos aspectos a mellorar que estamos a traballar, como di o informe de intervención, no punto número 1, con referencia a afondar na conciliación e actualización do inventario, para reforzar a calidade da información patrimonial, estáse a realizar mediante a colaboración ca Diputación da Coruña, que xa estivo nunha primeira reunión, a necesidade de difundir e aprobar criterios de amortización, que a actualización do inventario será posible gracias a esta colaboración, o seguimento continuado dos dereitos pendientes de cobro de exercicios pechados, xa para iso se fixo a aprobación e depuración de saldos para mellorar así os saldos de dudoso cobro, e así temos uns datos económicos máis reais. Mellorar na execución de investimentos que moitas veces non só ben producida, como din vostedes, pola desidia, pola gana e pola falta de previsión deste grupo de goberno, senón porque moitas veces as afeccións que teñen determinadas actuacións, a falta de empresas á hora de realizar ditos investimentos, e isto entende o calquera veciño ou veciña, vese con a hora de facer estes investimentos, vense alargados os plazos. Quero agradecer aos departamentos tanto de Intervención e Tesorería o seu traballo, o seu compromiso co Concello de Ortigueira. Sin eles isto non sería posible. Podo dicir que nos últimos 10 anos é a primeira vez que unha conta xeral é sometida a unha comisión especial de contas antes do 1 de xunio, como marca a lei, e vai ser proposta para a súa aprobación a pleno antes do 1 de outubro. Para o seu posterior envío ao Tribunal de Contas, requisito indispensable para podelos adquirir subvencións. Podemos decir con orgullo que o Concello de Ortigueira ten unha sólida posición patrimonial e financiera, un resultado económico patrimonial moi positivo, pero con necesaria cautela interpretativa e con prudencia. O resultado económico patrimonial ascende a 6.480.495,03
e é unha cifra moi favorable. E esta cifra vense dada polas transferencias e subvencións que estes concelleiros están a tramitar e a traballar con outras administracións públicas. Destacar tamén os logros do período medio de pago de 9 días que os nosos proveedores están a cobrar as súas facturas. Confección e redacción de uns presupostos estando nunha minoría, esa tamén é xestión deste grupo de goberno que, xunto co Partido Socialista, que sí que veu a necesidade de aprobar unhos presupostos, cousa que non podemos decir dos outros partidos políticos. Unha vez formulada e rendida a conta xeral do orzamento deste Concello, correspondente ao exercicio 2025 informada favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión do 29 de abril de 2026, expúxose ao público durante os 15 días, contados a partir do día seguinte á publicación do Boletín Oficial da provincia, co obxecto de que os interesados lexítimos poidan examinala e formular por escrito reclamacións, reparos e observacións que estimen pertinentes. Durante dito prazo de exposición de conformidade co disposto nos artigos 116 da Lei 7/1985 do 2 de abril e o artigo 212.3 do Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo. Según consta no expediente, non se presentou ningunha alegación a dita conta xeral. Este é o último trámite de aprobación en pleno, como dixen anteriormente, para posteriormente ser remitida ao Tribunal de Contas. É necesario, como dixen antes tamén, para a hora de xustificar subvencións que as distintas administracións públicas. Polo tanto, propónse para o pleno a súa aprobación. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Eu vou repetir todas as veces que faga falta ata que acabe o mandato e despois xa veremos se seguimos ou non seguimos os que estamos aquí. A súa completa falta de intención de debate nos plenos. Vostede solta o seu discurso e xa está, non hai posibilidade a ningún tipo de réplica. Entón, bueno, eu vou dicir a Ana Franco que ten a sorte de que polo menos a vostede lle contestan cando fai as preguntas na comisión informativa, non? Porque eu mandei tamén preguntas, porque como aquí cambian as comisións informativas cando lles dá a gana e as poñen cando lles dá a gana, e os demais temos unha vida, temos un traballo, temos unha familia que atender tamén, non lle fan caso a ninguén, e ainda que mandes unhas preguntas, contestanche, imosche contestar por email, ainda estou esperando a día de hoxe a que contesten a esas preguntas por email, como se me dixo repetidamente. Non miro o señor interventor, foron os seus concelleiros, señor Calvín. Despois, tamén é histórico, é moi histórico, señor Calvín, e señor Arrego, o que vostedes fan. O que fan gobernando. Pois justamente, cando vostedes gobernan, fan o que tanto criticaban estando na oposición. Falaban de desidia. Nós non falamos de desidia, nós falamos de falta de planificación. Eran vostedes os que durante 4 anos, vostede e uns cantos anos máis a señora Rego, estiveron dando a lata e a brasa ca desidia, ca falta de interese, ca falta de planificación, machacando o señor Muras e a súa xestión do Concello. Curiosamente, vostedes cando chegan ao goberno fan completamente o mesmo. E logo din que a culpa é da oposición que bloquea ou non bloquea ou fala de desidia cando non tal. E vostedes falan de que hai dificultade na xestión ou redacción dos proxectos, pero vostedes, cando estaban na oposición, criticaban continuamente, día tras día, durante 4 anos, esa xestión. Curiosamente, vostedes chegan ao goberno e fan exactamente o mesmo. E entón a culpa é da oposición que non nos deixa traballar. Iso sí que é histórico, o vosso cambio de criterio. Cando gobernan, sempre a culpa é dos demais. Cando estaban na oposición, a culpa é do señor Muras e da señora Franco. Pero, bueno, despois tamén comezamos co de que dixo a señora Rego, de que é a primeira vez en 10 anos que a conta xeral se presenta en tempo e forma. Efectivamente, eu tiña aquí anotado que o queremos valorar positivamente, que por fin vostedes presenten unha conta xeral en prazo, porque justamente fomos nós, o Bloque Nacionalista Galego, que levamos 3 anos dicindo que chegan tarde ca conta xeral dos orzamentos. 3 anos levámoslo dicindo. Pero por fin nos fixeron caso e este ano sí que o presentan en tempo e forma. Pois nós iso sí que o temos que valorar positivamente. Todo o demais sí que non o valoramos positivamente. Porque a conta xeral, vostedes contan unha película moi bonita, moi positiva, maravillosa, que todos nos temos que creer. E non é así.
E o primeiro que temos de dicir é que as contas amosan un concello relativamente solvente, sí, non o negamos. Houbo ingresos suficientes, houbo subvencións, houbo capacidade financeira, houbo recursos para actuar, iso non o negamos, e non o imos negar nunca. Pero precisamente, por iso a pregunta importante non é canto diñeiro había. A pregunta é, que se fixo con el? Que se fixo con el? E aí é onde aparecen as carencias desta xestión, a súa, señor Calvín, e a súa, señora Rego. Porque cando un analiza a liquidación de 2025, observa un patrón que xa vimos nos exercicios anteriores. O Concello é capaz de recadar, de incorporar créditos, de aprobar modificacións orzamentarias e de acumular recursos, pero segue sendo incapaz de converter unha parte importante deses recursos en actuacións reais para a veciñanza. E o exemplo máis claro está nos investimentos. Na partida destinada á reposición de infraestructuras había máis de 1,6 millóns de euros dispoñíveis. E que pasou? Que a execución foi prácticamente inexistente. Máis de 1,5 millón de euros que podían destinarse a mellorar infraestructuras municipais quedaron sen materializarse. E non estamos falando dunha partida secundaria, falamos dunha das principais apostas inversoras do goberno municipal do Partido Popular. E non é un caso illado. Se observamos o conxunto dos investimentos reais, atopamos unha realidade difícil de defender e moito menos de entender. A execución situouse sobre un 14%. Un 14% executado. É dicir, de cada 100 euros previstos para investimentos, apenas 14 chegaron a converterse en actuacións efectivas realizadas. Esa é a súa xestión, señor Calvín e señor Rego. O 14% executado. Esa cifra resume mellor que ningunha outra o que foi a xestión de 2025. Porque detrás dese 14% non hai unha cifra contable. Hai obras que non se fixeron, infraestructuras que non se melloraron e oportunidades que se perderon. Polo tanto, o problema deste Concello non é a falta de recursos, o problema son vostedes, o Partido Popular, e que o seu goberno non está sendo capaz de transformalos en resultados. Por iso, non compartimos o relato triunfalista que acaba de facer a señora Rego, que intentan presentar con esta conta xeral. Dixémoslo anteriormente e imos repetir hoxe. Unha administración non se mide só pola súa capacidade para agardar cartos. Mídese pola capacidade para resolver problemas, executar proxectos e mellorar a vida da cidadanía. E vostedes iso non o fan. E cando pasan os anos e os investimentos seguen sen executarse, os proxectos seguen adiándose e as oportunidades seguen quedando en riba da mesa. Xa non estamos ante un problema económico, estamos, como dixemos antes, ante un problema de xestión e de planificación. Imos entrar xa no seu cuarto ano de mandato municipal, señor Calvín. Xa non valen as excusas da herdanza recibida. Xa non valen os discursos sobre o que se fará no futuro. Xa non valen os anuncios permanentes que están facendo. Despois de 3 anos, o que toca é avaliar resultados. E os resultados son os que aparecen nesta conta xeral. Falta de xestión. Imos camiño do seu cuarto ano de mandato. As eleccións de 2027 están aí ao virar a esquina e as preguntas que se vai a veciñanza son as seguintes. Que mudou realmente en Ortigueira entre o 2023 e hoxe? Onde están as melloras nas políticas sociais, na mocidade, no turismo, nas infraestructuras ou nos nosos núcleos rurais? Onde están? Despois de 3 anos, o seu goberno non ten ningunha transformación real que ensinar. O único que teñen son proxectos anunciados, promesas de futuro e actuacións que nunca acaban de chegar. Que seguro chegarán máis adiante, cando se achegan as eleccións, como tantas veces vimos neste Concello e como tantas veces criticaban vostedes cando estaban na oposición. Poden dicir que teñen as contas saneadas, sí, pero teñen a Ortigueira completamente paralizada. E iso, con todas as necesidades de proxectos e de futuro que ten este Concello, un goberno que dispón de recursos e non é capaz de convertelos en melloras para a veciñanza, é un goberno que non está á altura do que necesita o noso Concello, Ortigueira. Por dignidade política e por coherencia, o BNG vai votar en contra desta conta xeral. Moitas grazas. Muchísimas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, eu a verdad que non iba a comentar prácticamente nada deste punto porque a conta xa foi valorada moitas veces.
Pero claro, despois da explicación que fixo a señora Rego, pois apuntei aquí unhas cuantas cousas. O primeiro, teño que decir, xa que o alcalde non fai nada neste caso, pareceme unha falta de respeto total, non lle de a cabeza, pareceme unha falta de respeto total que este falando un compañeiro e que o 90% do tempo que está falando o compañeiro, vostedes, señora Rego, señor Ponce, se dedican a falar entre vostedes. Pareceme unha falta de respeto total, porque penso que todos estamos aquí para que se nos escoite e vostedes tamén nos teñen que escoitar, en da que lles parezca que todo o que decimos pois non lles guste ou o que sea, pero polo menos escoitarnos. Falaba a señora Rego dun resultado positivo de máis de 6 millóns de euros. Claro, sorprendente, non? Que nun concello donde o presuposto pois non chega a pouco máis de 6 millóns e pico, ou 7 millóns, 8 millóns, que nos fale dun resultado positivo de máis de 6 millóns de euros. Claro, que non di é que eses máis de 6 millóns de euros son obras que están sin facer. Son subvencións recibidas, pero que vostedes non executaron, que non fixeron as obras. Entón, eu non sei cal é o positivo de eso. Para min, realmente é algo que vai na súa contra, non no seu favor. Que teñan vostedes 6 millóns de euros acumulados porque non son capaces de sacar as obras adiante, pois pareceme que di pouco do seu goberno. Fala do período medio do pago. Fíxese, levo 3 ou 4 plenos, xa non sei cantos, preguntando datos sobre, non sei se neste pleno me van a contestar, espero que sí, sobre os gastos facturados este ano, pero que se corresponden co ano pasado. Non falo de gastos de decembro, que entendo que pois, as empresas, os gastos de decembro os facturen en xaneiro. Falo de gastos do mes de xuño, do mes de xullo, do mes de agosto, que se facturaron en xaneiro. Isto non é un período medio de pago de 9 días. Se o gasto é de xuño, o período medio de pago, ese período de pago de ese proveedor, pois calculelle 180 días. Entón, non me mira así. Pero se quere contesto. Non, eu... Que me parece... Si me deixa... Si que das finanzas que me fai esa pregunta. Si me deixa acabar de falar, que vostede non ten o uso da palabra, efectivamente. Bueno, pois despois, se me quere contestar cando lle toque, porque esta pregunta ya fixen 3 ou 4 veces e ningunha me quixo contestar. A ver se hoxe, pois, ten a ben contestarme esa pregunta, ou esas preguntas que lle fixen no pleno pasado. Falando do remanente, é que o ano pasado baixaron 1 millón de euros o remanente, é que este ano van volver a baixar outro 1 millón de euros o remanente. O problema non é que se baixe o remanente, non me faiga burla, se non lle importa. O problema non é que se baixe o remanente, o problema é que non sabemos en que se foi o remanente, porque non hai obras, non hai saneamentos, non hai beirarrúas, non hai reparacións, non hai nada. En que se vai o remanente? En gastos, en gasto corrente, como nos decía vostedes un día nunha comisión. Entón, pois claro, a min que se poña tan fachendosa co un orzamento, con unhas contas que realmente os deixan en bastante mal lugar, pois, home, pareceme pouco prudente pola súa parte. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias. O noso voto vai a ser a favor da conta xeral. O Concello está saneado porque vostedes, a diferencia nosa, vostedes colleron un Concello saneado. Nosotros entregamos un Concello que as contas ao día levounos o noso traballo porque estivemos nun plan de axuste hasta o ano 2022 e podemos disfrutar desa situación económica normal pois do mes de xullo e o agosto do 2022 hasta maio de 2023 que foron as eleccións, non? Pero, bueno, nos contentos pola nosa responsabilidade no seu momento, entregamos o que consideramos que debemos de entregar, que é un Concello que as contas ben, para que se poida seguir traballando, non? En canto ao remanente, o remanente nós non podíamos facer uso del hasta o último ano, agora pódese facer uso del. E eu podo responder á señora Franco onde vai o remanente. O remanente vai para soportar os gastos que non podía soportar o presuposto do Concello
o presuposto que aprobamos e que aprobamos gracias a un acordo co Goberno, que aprobou o Partido Socialista co Goberno, vai para aí, porque o presuposto que había anterior, ao cal vostedes votaron en contra, non chegaba, e había que facer uso do remanente. Tal como están agora as cousas, espero que nos adaptemos ao presuposto real que hai agora mismo, que é suficiente, ni máis ni menos, é o que necesita o Concello de Ortigueira. Creo que vai ser así. E claro, o que si hai que facer é executar as inversións, porque para iso van recollidas no presuposto. Un 14% de execución é moi pouco, moi pouquiño, porque non chega nin nada, ni o 20%, ni a cuarta parte do que se teria que executar. Entonces, claro que a conta xeral reflexa estes números porque non se dispuxo dese diñeiro. Os veciños o que queren é que sexamos eficientes no presuposto, que non endeudemos o Concello, pero sí que os cartos que temos guardados reservados para facer obras que se executen, porque os anos van pasando. E agora, van 4 anos prácticamente, ainda estamos cas obras do ano 2023, quedou 24, 25, e, bueno, agora mesmo sí que é o momento de sacar todas as obras que hai pendentes e adiante e resolver o presuposto como é debido. Nós, como digo, o noso voto vai ser a favor, seguimos satisfeitos de haber axudado a sacar o presuposto adiante, porque se non é así, moitas cousas das que se traen a este pleno, por moito que a oposición vote abstención ou a favor ou como sea, se antes se votou en contra e nosotros votáramos en contra tamén, non habería presuposto e non se poderían facer as obras. Por moito que as queiramos vender, non habería presuposto, non habería obras. Nada máis, señor alcalde. Muchas gracias, señora Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartella. Gracias. Bueno, el 29 de abril del presente año se presentó el dictamen de la Cuenta General del Presupuesto del año 2025. Según la Ley Reguladora de Haciendas Locales, la cuenta general de cada ejercicio debe ser sometida a la Comisión Especial de Cuentas previa exposición pública y aprobación por el Pleno. Realizadas las diligencias oportunas, nos consta certificación de la publicación en el tablón de anuncios durante 21 días hasta el 27 de mayo del 26. Certificación que desde el 7 al 27 de mayo no hubo ninguna reclamación en el Registro General del Ayuntamiento relativa a la cuenta general. Y certificación del Secretario General del Ayuntamiento, donde se refleja que no se presentó reclamación ni alegación alguna. Por consiguiente, se propone al Pleno el siguiente acuerdo: aprobar la cuenta general del ejercicio 2025 y remitirla al Tribunal de Cuentas y al Consello de Contas. Gracias. Moitísimas gracias, señora Cartelle. Eu simplemente contar que a conta xeral é un documento técnico administrativo e realizados os trámites preceptivos, informada favorablemente pola Comisión Especial de Contas, organismos, como saben vostedes, imparciales, exposto ao público, previa publicación no anuncio do BOP número 83 de 6 de maio do 26, por un plazo de 15 días hábiles, sin que ninguén presentase ningunha sola alegación. Segundo o certificado de secretaría, que consta tamén no expediente, e agora o que traemos é a súa aprobación. Oye, o período medio de pago por debaixo dos 10 días. Oye, pois chico, estará ben. Remanente de tesorería por encima de 1 millón de euros. Pois non está mal. Claro, o que a mí me sorprende é que alguén que estaba pagando a 3 anos, pois que ahora se queixe porque si en junio hasta enero, habría que ver esas cousas, pero ainda así serían 6 meses. Estamos falando de 3 anos. É que hai cousas que pois sorprende moitísimo e que non deixan, pois, oye, a naide indiferente. O tema da execución presupuestaria, teñen que ler os informes, aí aparece que é o 53, perdón, eu digo exactamente o dato, 55,03%. Por tanto, hai que ler os informes tamén. A mí me parecería, oye, pois, chico, cando un ten que ver a un pleno, pois, oye, polo menos cos deberes feitos, non? Entón, o 55,03% do presuposto.
Oye, os datos económicos do Concello, como se explicou aquí, pois están contentos. Eu creo que é para estar contento e satisfeito, pero non solamente nosotros. O Grupo Socialista que manifesta o seu voto a favor e xunto a ti o Grupo Popular, que seríamos 10. No, o resto tamén, porque ao final quere dicir que o Concello de Ortigueira, que somos os 13, pois, oye, temos un Concello saneado. Fai uns días, moi poucos, na Voz de Galicia, pois viñan uns datos que seguramente leron vostedes. Oye, os que temos alrededor, pois non están así, non están así. Por tanto, oye, eu creo que tampouco é para sacar peito, non vamos aquí a sacar peito de absolutamente nada, pero tampouco vamos a decir o que non é. É que vostedes nos dibuixan unha Ortigueira que parece unha cousa, non, del Señor de los Anillos, de Mordor, ou unha cosa rara, non? Oye, eu vexo, vou pola calle, pois, oye, se levantaron, se fixeron saneamentos, se están facendo carreteras, se están facendo, pois, moitísimas cousas, non solamente no ámbito das obras e das infraestructuras, hai moito traballo social, ou eso non o ven? O traballo que as persoas non o ven. Eso para vostedes non conta como cartos invertidos. Oye, o terceiro sector é un sector moi puxante na economía. As promola, a residencia de ancianos, o axuda no fogar, o SETA. Todo eso genera emprego e é un motor económico. No, aquí é, ou se non levantamos unha calle, entón isto xa é un desastre total, non? Oye, a ver, vamos a ser un pouquiño serios. Eso vale para a barra dun bar, pero non para un debate, si queremos, serios. As políticas centradas nas persoas levan cartos. E nosotros estamos neso. Estamos aí, implementando cartos para o tema do ámbito social. Claro, pero se eso non computa, ou aquí só o que conta é facer, non sei, pero eu penso que hai moitas máis cousas que temos, por non falar do ámbito cultural, do ámbito turístico, onde se está traballando moitísimo. E eu teño que sacar peito polas miñas concelleiras, sí, claro que sí, porque o están facendo ben. E eu creo que o que ve a cidadanía, ao final, a cidadanía ve iso. E a conta xeral non ven a ser máis que isto, o refrendo de que, pois, oye, se están facendo ben as cousas. E eu lle agradezco ao Partido Socialista o apoio nas contas, porque iso nos permite levar a cabo moitas cousas que tiñamos na cabeza, e seguramente nos iba a ser moito máis complicado poder levar a cabo, aínda que quixéramos ou tuviéramos intención. Por tanto, oye, ao final iso vai repercutir na cidadanía, que é ao final o que queremos todos. Isto non é Madrid nin tal, isto é o Concello de Ortigueira onde todos queremos que as cousas vayan ben, porque a menos os veciños e as veciñas se van a beneficiar, non? Antes sacamos unha serie de infraestructuras, agora sacamos outras cousas, e así é un pouco a política local, a política de proximidade, a máis cercana. E eu creo que en esas, oye, non nos poden decir vostede moitas cousas, porque eu creo que estamos a disposición do que a xente nos diga. En todos os eidos, En todos os eidos. Non sei se queren decir algunhas cousas, porque, eu non teño ningún problema, señor Xalen, que vostede fale. Ningún problema. Señora Rego, quere falar algunha cuestión da conta xeral? Está de sobra explicada. Eu entendo que non lles gusten estes datos e que busquen intentar buscarlle tres pés ao gato donde non hai. Está claro que a labor da oposición, e eu que fixen oposición durante moitos anos, é criticar a xestión do goberno, pero eu creo que en xestión económica é un consello como concelleira de moitos anos de oposición. Mas que vostede, señora, creo que ten que tirar as balas a outro sector. É a miña opinión. E faltoulle o respeto para nada. Ainda que o señor Xalde estuvera falando, eu estaba atendéndolle perfectamente ao que estaba dicindo, o 14% dos investimentos, que non son certos, e estaballe falando ao meu compañeiro que estábamos buscando un dato, como vostede o fai co seu compañeiro Pablo Breijo cando está. Sí, como eu non lle falto respeto, nin faigo aspamientos, ni nada, porque vostede acaballos de facer ao alcalde ahora mesmiño cando estaba na súa intervención. Entón, señora Franco, por favor, non día leccións cando vostede tampouco é exemplo de nada. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Sí, bueno, eu que non lle vou permitir, señor alcalde, é que vostede me diga que eu non fago os deberes. Porque sí que o dixo. Entón, bueno, vostedes
poden comprobar outra vez o capítulo 6, que tiñan 1,6 millóns de euros e dese 1,6 millóns de euros só executaron o 14%. Despois, vostedes tamén poden darlle as voltas que queiran os capítulos que queiran, pero eses son os datos, polo menos os que nos saíron a nós e despois de revisalo varias veces. Podemos estar equivocados, evidentemente, pero non mentimos, non é o noso costume mentir. Entón, sobre iso. E despois, bueno, volvemos ao do orzamento. Vostedes mesmos dixeron que os orzamentos, aquel día que os aprobaron, que era un orzamento real, que non inventaba nada, curiosamente, é que levamos 6 meses de orzamentos, 5 desde que se aprobou en xaneiro, e levamos 2 modificacións. Xustamente, o goberno, que cando estaba na oposición criticou o anterior goberno, por facer modificacións aos poucos meses de aprobar un orzamento. Entón, iso sí que é histórico, repito, porque vostedes fan xustamente no goberno o que criticaban na oposición. Todo o que criticaban están facendo tal cual, o que criticaban. Entón, bueno, revisen o capítulo 6 e o que temos actualmente e o que dixo anteriormente a señora Franco é iso. A veciñanza non ve ningún tipo de execución, non ve feitas as pistas, ve as ruedas sucias, ve os contenedores sin anclaxe, ve contenedores rotos, sucios, o Concello está completamente porco en todas as parroquias, pistas completamente destrozadas, bueno, podemos seguir. De feito, vostede sabe mellor que ninguén, porque dedicouse 4 anos, ou máis ou menos 3 meses, a ir polas parroquias a sacar ese fotos. Curiosamente, nós fomos polas mesmas pistas e moitas deles seguen completamente igual. 3 anos, incluso 4 anos despois de que vostedes as visitaran. Entón non veñan a dar leccións de ningún tipo, porque vostedes non valen para xestionar este Concello. Non teñen planificación e non teñen un modelo para este Concello. Sinto dicirlo así e dicirlo tan claramente, señor Calvín. Debería de mellorar moitísimo. E a conta xeral, vostedes poden contar a historia que queiran, nos contamos a nosa, nos dicimos a verdade, vostedes dirán a súa, e aquí todos felices. Evidentemente, o capítulo 6, 14% de executado. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, un pouco por redundar no que falábamos antes, bueno, non sei se contestarlle a señora Rego, porque xa non sei se vale a pena ou non. Eu non pretendo dar leccións a ninguén de nada. E tamén lle pido, porque o fai en moitas ocasións, non se compare. Sempre se está comparando que se eu faigo, vostede non sei que, non ten necesidade de compararse con ninguén. Falamos de que hai 6 millóns de euros sin executar, porque eso sí que é o que ve a xente. Se vostedes pensan que a xente está contenta con como están executando vostedes ou como fan as pistas ou como fan as obras, é que non falan vostedes coa xente. Porque a xente está moi descontenta con como están as pistas municipais, e o deberían saber, porque ademais, aparte de que o din en moitos sitios, nas redes sociais tamén hai moitos veciños que o publican. Xa non falo dos partidos políticos, eu falo de veciños sin afiliación e sin que están publicando constantemente que as pistas están en moi mal estado, e que están en moi mal estado. E se vostedes non son conscientes de que están en moi mal estado, entonces temos un problema doble. O problema aquí é que hai cartos, pero que non se fan as obras. É o que falaba antes o señor Muras. Hai obras do post do ano 2023 que están sin executar. E estamos no 2026. Entón, home, recoñezan tamén que non son capaces de facer todo o que dixeron que iban a facer, e que hai moito por facer, e que hai moito por executar, e que hai moitas pistas que están igual de mal, ou peor, porque xa pasaron 4 anos ou 3 anos, que cando vostedes iban a protestar porque as pistas estaban mal. Entón, o que lles pido é que sexan conscientes de que eso é así, e de que non pense que a xente está supercontenta con como fan vostedes a xestión, porque non é así. Moitas gracias, señora Franco. Señor Peramaz Muras. Señora Cartelli. Nada.
unha moción para cando se vai a facer, cando se teña disponibilidade, como sabe vostede tamén, dos terreos e a economía non lo permita, pero bueno, está na nosa prioridade tamén facelo. A pregunta número 3 que nos formulaba vostede, con respecto ao escolar de Loiba, distintos usos, albergue para peregrinos do Camiño do Mar, centro para persoas maiores, en que punto se atopa este proxecto? Pois, como saben, o proxecto non foi posible executalo porque había problemas cos plazos da concesión da propia subvención, sabe vostede que incluso, pois, bueno, saliran nos medios de comunicación e demais, para as obras do Murito en concreto, non? Que había uns metros de máis que se puxeron no proxecto inicial e iso, pois, paralizou toda a obra, non? Unha vez que se resolveu este problema, preguntamos sobre a posibilidade da ampliación dos prazos de execución e xustificación e pola información que nos deron dende Madrid estamos pendientes de que se publique no BOE a apertura dun plazo excepcional, que estamos moitos concellos en este tema porque en moitos sitios pasaba o mesmo, para solicitar prórroga de execución hasta 26 de xuño do ano 28. Cuarta, en relación co proxecto de adaptación, hixiene, conservación e equipamento do campo de fútbol de San Claudio, con unha prórroga no ano 26, con un importe de 120.000 euros, en que queda a subvención? Esta pregunta creo que xa se contestou na comisión informativa, pero en principio a demarcación de costas, vostede non estaba, pero contestei, pero yo volvo a contestar. Demarcación de costas non concedía autorización para esas obras. Co cambio de competencias para a Xunta de Galicia volveuse a solicitar autorización, estamos pendientes da súa contestación, esperemos que neste caso sea favorable, porque son unhas obras importantes ali no tema dos vestiarios e demais, que é sobre un equipamento que xa existe, non? Se ao final non autorizan estas obras e non nos deixan tirar para adiante con este proxecto de 120.000 euros, pois teremos que pedirlle á Diputación da Coruña que reintegre este importe de 120.000 euros no próximo plan do ano 27. A quinta pregunta que nos plantexa vostede trata do post social, no adicional do 24 para cando, e tamén do post do 26. O posto social adicional do 24 está totalmente rematado e xustificado a día de hoxe, do ano 25 tamén está executado e o do ano 26 tamén se executará o antes posible. A pregunta número 6 que nos formula vostede en relación ás subvencións da Diputación, que medidas está a tomar para que se executen os prazos? Unha vez obtidas todas as autorizacións sectoriais, procédese á licitación que se realizará o antes posible, tendo en conta o personal administrativo co que contamos. Tamén é certo que nos últimos tempos quedaron varios proxectos desertos e que cada vez son menos as empresas que se presentan. Eu creo que é público e notorio que cada vez hai menos empresas que se presentan a todo este tipo de licitacións, pois ou ben porque non hai empresas interesadas e que son específicas para eses traballos, ou ben porque os importes ou os proxectos pois non os satisfacen, non? 7. Revisando facturas apareceu unha de 40 copias de chaves. Solicitamos o control e xustificación destos gastos. Pois o gasto de copia de chaves veu dado polas obras do centro social, que houve de cambiar de local todas as actividades que se estaban a dar, además de comenzar cas actividades nas parroquias que houve que entregarlles aos profesores chave de cada un centro social onde se imparten as actividades. Os gastos, como non pode ser de outra maneira, están xustificados e controlados polo concelleiro responsable e, sobre todo, polo personal do servicio, non? A oitava pregunta que vostede nos plantexa é: compra en Amazon de cafetera e smartphone, por que non se compraron no comercio local? Comprouse en Amazon, posto que era máis económica e a entrega foi máis rápida, non? A novena, unha comida de 360 euros con vostede a un xefe territorial, xustificación desa factura. Pois, como vostede ben di, é unha comida derivada dunha visita institucional, en canto a xustificación ten a disposición a factura. É dicir, non teño nada máis que añadir sobre este asunto, non? É un tema protocolario e, oye, sempre que nos visitan, pois, chico.
10. En relación aos apagóns da televisión que houbo, cal é a responsabilidade da empresa para facer reclamacións? Os apagóns veñen derivados de un problema no repetidor de Cariño, que afectaba a varios puntos aquí en Ortigueira e a este concello, que solucionaron eles, o propio concello de Cariño, non? E me imagino que falarían eles co repetidor e coa empresa que lles leva estes mantenimientos. A 11, pregunta que nos plantexa vostede, a reparación do reloxo da sauna costou 200 euros. Quedou mal colocado e escachou outra vez. Vai a haber outra factura? Pois, o que me mandan aquí é que non se fixo reparación ninguna. Cando rompeu, comprouse un novo e colocouse perfectamente, non require ningunha instalación específica, nin hai forma de protexelo contra esas roturas polo calor, apareceu novamente roto e estáse a valorar se se vai comprar outro novo. Seguidamente vamos a contestar as preguntas formuladas polo Grupo Municipal de Primeiro Ortigueira, que ten unha pregunta. Quantos gastos se facturaron con data posterior al 1 del 1 del 26 que se corresponden a los gastos hechos antes del 31 del 12 del 26. Señora concejala. Bueno, xa levo contestado en varias ocasións desde febreiro. Seguramente non é a contestación que vostede quere. Fíxoselle unha relación das mesmas, das datas que vostede nos dixo. Ainda non entendo por qué, porque como vostede sabe, non pode pedir que se lle elaboren informes específicos. Ten a disposición todas as facturas, ten acceso ao decreto, ten acceso ás remesas, ten acceso aos duplicados da factura. Eu non sei que quere máis que lle diga. Ten todo o acceso. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias. Un rogo que formulou o PSOE, que podería ser unha pregunta, e por eso a contesto. Limitación de velocidade na entrada ao pobo na zona de Cuíña. Poñer prohibición, bueno, daba aí algunhas alternativas. Solicitamos a AXI, a Axencia Galega de Infraestructuras, que, como sabe, é competencia do organismo da Xunta, e eu espero que, bueno, sei que xa estuveron mirando o tema e a ver que plantexan ali. Non é competencia do Concello, nosotros o que fixemos foi a petición, decirlle, pois, como se dixo aquí no Pleno, pois que era un sitio de moito perigo e que se deran varios accidentes en varias ocasións, por lo tanto, que miraran de facer algunha acometida ali. Eu me imagino que estarán en eso. Non quedan preguntas por contestar, entón agora pasamos, se lles parece, a ruegos e preguntas. Señora Rego, vostede quere facer algunha? No? Señor Xal? Sí, por suposto, grazas. Bueno, vostede, señor Calvín, pasará a historia por moitas cousas, pero tamén pasará a historia por varias frases que o marcarán daqui ao final do seu mandato, non? Se que algunha vez remata tamén, pero igual pode gobernar aquí 40 anos. Pero, bueno, vos, sí, xa o sei, xa sei que son rogos, pero estou facendo rogos, fago rogos e preguntas. Pero, bueno, unha das máis históricas que van ser histórico, non? Porque histórico vai ser vostede tamén o dicir que ninguén quere vivir e traballar en Ortigueira e agora acaba de pasar a compramos en Amazon porque é máis barato e rápido que o comercio local. E iso o di un alcalde. É impresionante para un concello de Ortigueira que o seu propio alcalde diga que ninguén quere vivir e traballar aquí e que se compra en Amazon nunha empresa americana porque é máis rápido e barato que o comercio local. A min, sinceramente, gustaríame saber que pensa o comercio ortegano sobre estas palabras. Pero, bueno, vou comezar cos rogos e preguntas, que é o tema do que se trata. Sobre o proceso selectivo do SAF que está tendo lugar ou que tivo lugar, queremos manifestar a nosa preocupación pola situación deste proceso para 3 prazas de auxiliar do SAF, non? E que nos fixeron chegar as propias traballadoras, que segundo os resultados provisionais do primeiro exercicio, pois a maioría das persoas aspirantes foron cualificadas como non apto, quedando o procedimento prácticamente bloqueado. Nun contexto de falta estrutural de persoal nun servizo esencial como o SAF, esta situación pois agrava as dificultades xa existentes para garantir unha atención adecuada ás persoas usuarias. Por iso tamén gustaríanos preguntar que valoración fai o Goberno municipal e a Concelleira en particular deste resultado e do impacto que terá na cobertura do SAF. Que medidas urxentes vai adoptar para garantir a incorporación efectiva de persoal máis alá deste proceso selectivo?
E o rogo relacionado con isto é que se adopten con carácter inmediato medidas complementarias que permitan garantir a cobertura do SAF mediante listas de agarda ou procedementos alternativos, evitando a paralización do servizo e a sobrecarga do persoal en activo, pois temos a moitas persoas ainda en lista de agarda, non? Non sei se queren contestar, se non, sí, se quere. Como é moi frecuente, ou sea, moi cercano no tempo, pois lle comento, estuve outro día no procedimento. Son 4 plazas, non 3, 4. E aprobaron 5 persoas, vale? O primeiro dos exámenes. Bien, como vostedes sabe, son plazas de funcionalización e hai un examen. Vai haber varios, pero bueno, nosotros aí, como ben sabe, somos administración, non podemos facer nada. Punto primeiro. Son plazas, como cando vostede se presentou a súa oposición, pois non lle deron facilidade. Vostede estudiou, aprobou e me imagino que foi deste xeito, non pode ser de outra maneira. Na segunda parte, claro, había 12, bueno, primeiramente había 16 candidatas, despois tal, últimamente pois se presentaron ao examen pois en torno dos 12-13 candidatos. Bien, nosotros o que vamos a facer é con esas persoas que non superaron este primeiro examen, pois automáticamente vamos a intentar, non solamente con estas, sino con outras, unhas bolsas para utilizar a ese persoal que ten a titulación pois para distintas cuestións, como poden ser as vacacións, etc. Polo tanto, 4 plazas, funcionalizar esas 4 plazas, 5 aprobados no primeiro exame. Esa é a realidade de ese proceso selectivo que aínda sigue para adiante, porque agora teñen pois outra serie de probas, non? Iso non significa que os que 5 que aprobaron o primeiro test, pero agora van a ter outros procedementos de selección. Polo tanto, nosotros sacamos esas 4 plazas a funcionalizar, como era a nosa obriga, e se presentaron pois bastantes candidatos e no primeiro examen, por desgracia, eu se fora por min, ojalá houberan aprobado todos, e para min sería unha cousa fantástica, pero isto é un proceso selectivo, como vostede ben sabe, por tanto, pois aproba o que ese día está mellor preparado, ou polo que sea, porque sabe vostede que en ese tipo de cuestións pois xogan moitos factores, verdad? Os nervios que poidas ter, bueno, moitas cousas, verdad? Entonces, pois, bueno, esa é a situación. Moitas grazas. Agora, en relación coa certificación da bandeira azul, interesanos coñecer desde que data ata que data está prevista o seu izado nos areais do municipio durante o presente ano. Contesto porque o mércores nos vamos a desplazar a concelleira e Maseu de Turismo, Jacqueline, a Foz. O mércores nos entregarán a bandeira azul, é un acto institucional onde van todas as, creo que van todas as bandeiras azules de Galicia, e aí nos entregarán a bandeira azul e eu me imagino que aí tamén nos van a comentar cal é o procedimento para que en todos os areais galegos pois se ice a bandeira, pois non digo no mismo minuto, pero si no mismo día. Despois Ortigueira ten unha peculiaridade que vostede seguramente sabe, que cando temos o festival, pois hai que arriar a bandeira azul e volvela a izar cando, bueno, o comité que evalúa todo isto, pois ve que os arenais están nas condicións de ter bandeira azul outra vez. O tanto, temos que traballar arreo seguramente desde o día 12 xa de xullo ata, pois, seguramente 4 ou 5 días ou 6, que nos leve deixar a playa nas mellores condicións. A de Morouzos falo, non? A de Espasante, pois, non ten ese problema. Pero xa lle digo, temos acto institucional 11:30 da mañá, o día mércores, e nos desplazaremos a concelleira de turismo, a técnico de turismo e o alcalde. Vale. Isto vai todo relacionado coa bandeira azul, En relación co servizo de salvamento e socorrismo, tamén nos gustaría saber que data concreta está previsto o seu inicio efectivo, así como a cobertura horaria operativa previstas para a presente temporada e en que areais se vai ofrecer este servizo. O salvamento e turismo vamos a poñelo o día 1 de xullo ata, creo que é non sei cuánto de setembro, 18 ou 15 de setembro.
Ben, vamos a facer unha bolsa extraordinaria para ter outros 2 socorristas a maiores, porque entendemos que temos fondos para poder facelo e lle daría unha cobertura máis solvente aos que hai, máis os 2 patróns da lancha e máis todas as persoas que están involucradas no servicio, non? O GES, que tamén lle bota unha man, pois para que teñan máis personal, máis maus, que sempre son, como sabe vostede, necesarios, porque cada ano nos damos conta, e o vemos todos, que recibimos máis turistas, por tanto, hai máis persoas nas playas, e, oye, este ano tamén ven o tema do eclipse, que seguramente tamén traerá moita xente a Ortigueira, e a, Ortigueira e Concello, e, pois todo o que teñamos de cobertura en seguridade, oye, pois é unha inversión. Vale, había outra pregunta relacionada con isto, pero xa respondeu que tamén é un rogo de que o Servizo de Socorrismo empezase bastante antes do Festival de Ortigueira para que haxa todos os materiais e o persoal este adaptado e, que xa coñeza o medio, non? Igual lle interesa, vamos a dotar as 2 playas de 2 cuestións que non tiñamos a todo agora, se vai a dotar de algunhas cousas máis, pero, son de infraestructura. Vamos a poñer torres de vixiancia nos 2 areais e tamén vamos a dotar, que estamos traballando no asunto, de dotar de desfibriladores semiautomáticos para que os socorristas poidan contar con este servicio que tamén creemos que é moi interesante contalo na playa, non? Entón estamos traballando neste asunto para que este todo correcto a día 1 de xullo. Falar de 2 areais, a nosa proposta tamén era poñer persoal de salvamento nas praias de Céltigos e a de San Antón, que son realmente as praias así máis perigosas que temos no Concello. Pero, relacionado con este punto tamén das bandeiras azuis, é unha petición formulada por diversas persoas que falaron con nós nas últimas semanas, motivadas polas dúbidas existentes en relación coa normativa de acceso de animais de compañía aos areais e a súa compatibilidade co mantemento da certificación da bandeira azul. En base a estas consultas, formulamos o seguinte rogo: que o Concello estude a posibilidade de delimitar dentro do dominio público marítimo terrestre municipal un sector específico de praia habilitado para uso por animais de compañía, garantindo que dito espazo quede estritamente fora do perímetro da praia certificada coa bandeira azul, de maneira que non se vexa afectada a calidade ambiental nin os criterios exixidos para o mantemento deste galardón, sobre todo en Moreuzos, que é unha praia enorme, pois sí que se podría, ou sería moito máis fácil habilitar unha zona específica para os animais. Así mesmo, solicítase que se avelie a dotación de accesos independentes, sinalización adecuada e medidas de xestión ambiental e higiénico-sanitarias coa fin de compatibilizar o benestar animal coa conservación da calidade dos espazos costeiros e a convivencia entre usuarios. Preguntamos en varios plenos sobre a falta de cobertura da praza de... este é outro, perdón. Este era o rogo, que tiñamos de delimitar a zona. Poido dicir sobre este particular, sabe vostede que o dominio marítimo terrestre é competencia de costas do Estado, entón, nosotros o que podemos facer é elevar esa petición, ver os criterios, sabe vostede que os criterios de bandeira azul son moi estrictos e nos plantexan as cousas que eles queren de estándares de calidad para darnos o galardón. E si é certo que temos unha playa moi grande e si é certo que ao mellor se pode habilitar. Eu falarei con Carlos Gil, que é o presidente de Costas, seguramente o señor Muras tamén pode falar con él, e que se poida facer algo parecido a delimitar e que poidan acceder con animais de compañía. Pero, xa lle digo que en bandeira azul é moi complexo todo iso. Agora era a pregunta... que preguntamos en varios plenos sobre a falta de cobertura da praza de arquitecto municipal e o impacto desta situación na tramitación dos expedientes de licenza de obra. Na resposta que nos deron algunha vez, indicouse que se prevía a convocatoria dunha praza de arquitecto en propiedade e afirmouse a sí mesmo que non existía paralización na concesión de licenzas. A afirmación que contrasta coas queixas trasladadas pola veciñanza que falan de atrasos de cando menos de 2 a 3 anos na execución de obras. Con todo, nos últimos meses, tense producido tamén a baixa voluntaria dun dos técnicos que viña prestando apoio nesta área, o que reabre a necesidade de clarificar a situación real do servizo. Por iso preguntamos en que estado se atopa actualmente a tramitación da praza de arquitecto que quedou vacante,
cantos expedientes de licenza urbanística están pendentes de informe técnico neste momento e se o considera o Goberno Municipal que o Servizo de Tramitación de Licenza está funcionando con normalidade operativa ou existen atrasos derivados da falta de persoal técnico estable. Comenta o señor secretario que a plaza é de reforzo, a outra está acabada desde fai un ano, non? Me dice vostede. Entón, o que fixemos foi reforzar o servicio con esa persoa que nos prestou un gran traballo e que, bueno, lle agradecemos moitísimo e intentaremos buscar ese outro reforzo para volver a contar con outra persoa, porque tamén baraxamos que esa mesma persoa pois pudiera vir e mediante un convenio, porque agora, bueno, sacou unha plaza en titularidade en outro concello e, bueno, estábamos xa, sobre todo a oficina técnica estaba contenta con el, como se estaba traballando e, oi, quixemos, de feito estamos aínda aí nese asunto, o que pasa que, claro, xa é máis complexo por temas de vida persoal da persoa, non? Al final, pois, el en outro concello e pois xa ten outras cousas, non? Pero, bueno, estamos aí a reforzar, como ben me decía o señor secretario, non é que se saque unha plaza ou ese procedimento, non, eso xa está acabado, aí a plaza que temos que ter, que xa é Ana a titular, e o que fixemos foi pedir un reforzo e veu este home a prestarnos ese reforzo e agora pois intentaremos traer outro efectivo pois para que nos siga axudando, como dice vostede, e é verdad, había un atasco moi importante sobre todo nas licencias de unifamiliares e con esta persoa pois intentamos axilizar todo eso. Eu creo que se fixo un bon traballo, aí se sacaron bastantes cousas adiante, pero, bueno, polo que sea, pois, bueno, tuvemos que deixalo ir, non? A vida de cada un, pois, el mellorou e nada máis. Bueno, perdón, claro, me está dicindo o señor interventor que estamos adheridos ao convenio coa Diputación para poder traer ese arquitecto, pois, e que este subvencionado, pois, vía Diputación ou tal. E que xa temos lista, simplemente sería tirar da lista e, bueno, incorporalo, non? Pero, bueno, estábamos pensando, primeiro falamos con el porque lles gustaba como traballaba e tal, a ver si tal, descoñezo o que finalmente comentaron entre eles, Vale, sobre a Ría de Ortieira, a súa declaración como zona C, se o Goberno Municipal nos pode informar de cantas comunicacións, requirimentos ou propostas de colaboración ten remitido nos últimos meses o organismo Augas de Galiza ou Intermar a este concello, así como cal delas recibe resposta e cales non, por parte da alcaldía ou da concellería competente, para que se chegase a declarar como zona C a Ría de Ortieira, pois nos dixeron que non se contestaron a diferentes correos, solicitando, pois, análisis e demais. Así mesmo, preguntamos se existe algún rexistro actualizado destas comunicacións e cal é o criterio seguido polo Goberno Municipal a hora de darlles resposta ou non e a tramitación en tempo e forma. Podo contestar. Falamos coa conselleira e a conselleira sabe vostede que é un organismo que o mira que é externo e están facendo as analíticas desas zonas onde se dá a zona C. Sabe vostede que hai uns períodos onde de cada X tempo eles recollen unha mostra e a levan, teñen que dar unha serie de negativos para que xa se levante ese tipo, vamos a decir, de clausura zona C. Están dando ben todos eses análisis, é a información que a mí me chega e, polo tanto, eu espero que en breve, eu non lle poido dar plazos porque eso non é un tema que lle diga, non, iso ten que ser mañá. Eles teñen os seus plazos para recoller as mostras e cando rematan de coller as mostras en eses distintos lugares, pois é aí cando levantan as vedas. Pero, bueno, yo podería decir moito mellor a concejala de turismo, que, como ben sabe vostede, é mariscadora e está perfectamente informada de todas estas cuestións, non? Si quere que lle diga algo máis en profundidade porque ela é máis experta que eu en este asunto. Sí, pero a pregunta non é esa. A pregunta é cantos correos enviaron e cantos correos non se contestaron. Xa sei que agora, pero eu falei con mariscadores e demais, e xa nos dixeron que teñen que ser polo menos 10 mostras ou 10 meses de espera para volver a cambiar de zona. Levantei o teléfono e chamei a conselleira, que eu creo que a liña máis directa para ese tema cando hai un problema desta índole. Perfecto, pero vostede non está respondendo a pregunta que é cantos correos non se responderon solicitando esta información. Claro, pero por iso é unha pregunta. Vale, un correo que non se contestou.
E de quen é a responsabilidade de non contestar ou contestar ese correo? Pois, sí, pois igual por non contestar ese correo zona C e non zona B como estaba, pero bueno. Sí, sí, pero bueno. Non é zona C e zona B, sino que se toman a raíz das probas que se fan en distintos puntos. Bueno, a nos dixernos que o Concello de Ortigueira recibiu correos para dar unha resposta e o Concello non respondeu. Entón, eu estou... Sí, vale. Pois non contestar a correos ten consecuencias. Pero bueno. Mira, sí, recibeuse solamente un correo que non foi dirigido a quen tiña que ir dirigido. Eso sí que yo podo contestar. Aparte de eso, non che quepa ningún duda, é o meu traballo. Estáse falando con Intermar, e as analíticas dos 10 meses e iso diríancho no aire, porque iso ainda non sabe Intermar, sabes? E iso podesme creer porque co meu traballo non xoga naide. Se queda contestada, recibeuse un correo, pero non se foi dirigido a quen tiña que ir. Vale? Se che vale así, se non para a próxima preparo-cho e traio-che información de que a que queiras. Aquí xa sabes que eu non poño en dúbida o que me contestas, de feito xa falamos sobre este asunto e creo que falamos dabondo, non? Profundamente e todo iso, entón eu só teño que facer esta pregunta e toda por contestada e xa está. Se queres máis aclaracións para a próxima, incluso con documentos. Perfectamente, que así tamén a veciñanza as coñece, aos demais grupos políticos tamén, e creo que por transparencia e claridade, pois sí que sería mellor que contestaredes a esta pregunta de forma moito máis ampla, non? Sin problema, gracias. Bueno, despois sobre a coñecida piscina do Salgueiro, vai un rogo con preguntas que xa foi presentado en 2 ocasións anteriores neste pleno. A última delas no ano 2025, reclamando actuacións urxentes sobre o estado da coñecida piscina do Salgueiro, derivada das acumulacións de auga no solar e do risco persistente asociado á presenza dunha grúa abandonada na parcela. Tras varios exercicios advertindo desta situación, hoxe constatamos que, a través dun decreto da alcaldía, finalmente se impulsa un requerimento á Sareb, outorgándolle un prazo de 4 meses para dar cumprimento ás actuacións ordenadas. Valoramos moi positivamente que se dea este paso e que o Goberno Municipal acabe asumindo propostas que o BNG leva tempo defendendo e trasladando neste pleno en máis dunha ocasión. Con todo, a experiencia acumulada neste expediente, que xa ven de lonxe e con demasiados capítulos, obriganos a non confundir movimento administrativo con solución efectiva e a ser especialmente exixentes co cumprimento real das medidas que recollen nese decreto. Por iso formulamos as seguintes preguntas. Tendo en conta a existencia dunha orde de execución vixente recentemente actualizada e o novo requerimento a Sareb, ten previsto o Goberno Municipal establecer algún mecanismo de seguimento real e periódico do cumprimento das actuacións máis alá da simple espera a que transcorran estes prazos? Pode confirmar o Goberno Municipal se as actuacións requeridas inclúen de maneira efectiva a recuperación do espazo público ocupado pola instalación e o retorno da beirarrúa a súa funcionalidade plena para a veciñanza? E a última, no suposto de incumprimento do prazo outorgado, vai o Goberno Municipal activar sen máis dilación a execución subsidiaria prevista na normativa urbanística ou volveremos a abrir un novo capítulo de requerimentos e boa vontade por parte das empresas? Neste caso, se lle parece, falarei co señor secretario todas as cuestións. O que si lle poido decir é que nosotros nos desplazamos ao xuzgado, non era do Sareb, perdón, era do titular aínda, e fomos ao xuzgado e no xuzgado pois, nos comentaron que en breves pasaría a Sareb e cando realmente, efectivamente, o xuzgado nos deu trámite de que sí que xa era un inmueble de titularidade da Sareb, pois foi cando iniciamos o procedimento. Hasta ese momento, bueno, está aquí o señor secretario que se quere decir algunha cousa máis, pois seguramente moito máis docto que min en todo isto. Sí. Simplemente remito o meu expediente administrativo, están aí todos os datos, tampouco é competencia do secretario municipal contestar as preguntas no pleno. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, o señor secretario non lle estaba preguntando a vostede, estaba yo preguntando ao Goberno Municipal, pero bueno. Despois temos aquí outras sobre... Disculpe, se están os datos no expediente, seguramente o señor alcalde no próximo pleno lle conteste... Non hai problema.
Sí, despois, bueno, temos aquí unha pregunta sobre as ordenanzas, porque hai moitas acumuladas, non? A da hostalería, a do GES, despois unha que se presentou ano pasado tamén sobre o Festival de Ortigués, sobre os postos tanto do mercadiño como de comida, que non se volveu traer, bueno, non se traeu ninguna das tres que citei, e tampouco se volveu traer ninguna do benestar animal, non? Que tamén xa Lloreo leva pedindo o primeiro Ortigués un montón de veces, e seguimos, pois, sin estas 4 ordenanzas, seguramente me queda algunha máis, pero gustaríanos saber en que situación está e se realmente se vai a redactar algún tipo de ordenanza. Outra que tamén temos aí é a das autocaravanas e caravanas, que de feito aprobouse unha moción que presentamos desde o BNG. Incluso lle presentamos un documento da FEGAM que se podía utilizar como tal, e tamén siguen todas no caixón. Entón, bueno, temos aquí unha paralización de ordenanzas fiscais, non, e de regulamentos que é bastante preocupante, porque son polo menos 5 e de momento non hai ninguna visión de que estas se vayan a redactar. E xa a última, que foi xusta que me chegou hoxe pola tarde, dun grupo de veciñanza, que nos di o seguinte: o Goberno da Moncloa anunciou hai poucos días que xa comenzaron a traballar na elaboración dos orzamentos do ano 2027. O orzamento de Ortigueira do ano 2026 non quedou moi ben feito e van sendo necesarios axustes bastante profundos. O equipo do Goberno deste Concello asumirá unha actitude máis responsable en materia de orzamentos e pensa esforzarse en facer un mellor para o 2027, empezando a traballar con suficiente tempo. Que me está dicindo? O Goberno do Estado? Non, estou falando de vostedes. A min gustaríame que, cando lle fago as preguntas, que me escoite. Sí, pero é que lle acabo de dicir que mo enviou un grupo de veciños. Entón, non ataque, escoite, se que repito yo, porque a pregunta era: o Goberno da Moncloa anunciou hai poucos días que xa comenzaron a traballar na elaboración dos orzamentos do ano 2027. O orzamento de Ortigueira do ano 2026 non quedou moi ben feito e van sendo necesarios axustes bastante profundos. O equipo do Goberno deste Concello asumirá unha actitude máis responsable en materia de orzamentos e pensa esforzarse en facer un mellor para o 2027, empezando a traballar con suficiente tempo. Vale, pois iso foi o que me trasladaron un grupo de 8, polo menos 8 persoas, para que presentara neste pleno. Entón, se vostede di que sí, supoño que quedará contestada esa pregunta. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Eu teño algún rogo, porque, bueno, está claro que a pregunta das facturas non me van a contestar, nin neste pleno, nin por moitas veces que o pregunta. Señora Rego, xa non lle interesa o que estou contando, evidentemente. Sí, as facturas, señora Franco, sí. Claro. Pode atender a dúas cousas á vez. Bueno, non sei se pode. O que sí que o que teño claro que non me vai a contestar. Eso é o que teño claro. Non sei se atende. Déixeme falar, por favor. Déixeme falar. Non me contestou ningunha vez. Eu pedín a relación das facturas con gastos do ano 2025 presentadas a partir do 1 de xaneiro de 2026. Vostede non me contestou no pleno ningunha das veces. Unha porque non estaba a xente de intervención, outra porque non sei que, e outra porque hoxe tampouco me contestou, porque me dixo que xa me contestara. Deixeme acabar de falar e non me interrumpa. E non me contestou ningunha das veces. Vostedes o que fixeron foi mandarme unha relación de todas as facturas, todas, non as que pedín eu, todas as facturas que recibiron vostedes dende o 1 de xaneiro ata non sei se era finales de febreiro ou finales de marzo. Que teño que filtrar eu as que son os gastos do 2025? Eu entendo que os funcionarios non teñen que facer ese filtro, nin me teñen que facer ningún informe, pero vostedes sí que ten a obriga de contestarme ao que eu lle pregunto no pleno. E a súa contestación foi, no primeiro pleno, que preguntei: o señor interventor non está, non pudemos miralo. No segundo, porque xa me dixo, pida por escrito, pedina por escrito, me mandan esa relación. Non me vale, porque vostede non me está contestando ao que eu pregunto. Me di, xa lle contestamos. No terceira vez, xa nin se acordaron, e na cuarta vez me di, xa lle contestamos. Non me contestaron. Eu entendo que non me queira contestar, porque eso túmballes o período medio de pago de 9 días, do que tan fachendosos están. Eu tamén entendo que é unha irregularidade facturar
gastos do ano 2025 no 2026, porque estamos falando de gastos de facturas do festival, de facturas de actividades de verán, de facturas de obras, etc. Porque eu sí que mirei o listado. Entendo que non me queira contestar. Non lle vou... ahora xa non me vale. Está dicindo vostede que estou falsificando o período medio de pago. Deixe de terminar e despois fala vostede. Non lle estou acusando de nada. A ver se ten capacidade de entender o que lle estou dicindo. Lle estou dicindo que teñen facturas, e senón as traemos aquí, teñen facturas de gastos do ano pasado facturados en xaneiro do 2026. Iso que significa? Non sei se vostede sabe, que entendo que sabe bastante máis que min de todo isto, a factura se fai cando se fai o gasto, non se pode esperar 6 meses a facer esa factura. Eu entendo que vostedes falen cos proveedores e digan non temos presuposto, presentada a factura a partir do 1 de xaneiro. Non se poña así, porque senón ningún proveedor... Non lle vou consentir, Non lle vou consentir que vostede me estiga dicindo que eu falo con proveedores para que me pasen a factura cando me convene a min. Pero isto que pensa? Señora Rego. Me deixa acabar de... No. Despois, no, é que diga ben, pense ben o que está dicindo. Señora Rego. Pense o ben. Pense ben o que está dicindo. Señora Rego. Está me dicindo. Señora Rego. Continúa, despois fala vostede que lle deixo. Moitas gracias, señor alcalde. Estoulle dicindo que teñen facturas do 2026 presentadas con data de 2026 correspondente a gastos do 2025. Eso é o que lle estou dicindo. E o que lle estou dicindo é que vostede non me quere facer esa conta de cantos son os gastos do 2025 facturados con data do 2026. Eso é o que lle estou dicindo, esa é a realidade. E senón, pois volvemos a revisar todos os plenos. Desde que lle fixen a pregunta non me contestou en ningún. E tampouco me contestou cando pedín a documentación. Non se preocupe, non lle vou a volver a preguntar, porque xa sei que non me quere contestar. Entón, para min, este tema acabouse. Vou cos robos. Falaban antes do salvamento e socorrismo. Penso que esta vez había 10 prazas, me parece que se convocaron. Creo que non se cubriron todas, ou algo así pode ser. Ben. Sobrou un para a bolsa. Bueno, pero vamos a intentar meter algún máis. Ben, o meu robo é que pasaron casi 2 anos desde que se fixo o anterior curso de salvamento e socorrismo, e prácticamente todos os rapaces, non? Pasaron 2 anos, non? No, este ano é o primeiro que non se fixo porque fixemos 2 convocatorias seguidas. E a academia non nos dá outro. Eu penso que ano pasado non se fixo. A facelo, non. Levamos, como dice vostede sempre me recorda, levamos 3 anos. Sí. Fixemos 2 cursos, verdad? E este ano é a primeira vez que non facemos. Pero non porque non quixéramos, que quixemos. Pero os criterios da academia é mandalo donde non o levan feito. Entón, o ano que ven, volveremos a solicitar. Bueno, pois ese era o meu rogo, que o ano que ven que volvan a facer, porque... Non, este tamén, o que pasa que non nos lo den. É verdade que os rapaces van crecendo de ano en ano e hai moitos que lles interesaría ter o curso, traballar no verán. E outros que desgraciadamente non, porque se van a buscar a súa vida e xa están traballando. Entón, a tendencia é que, se non facemos o curso, nos quedemos sin socorristas. Bueno, pois agradezco que pensemos o mismo neste caso. Faigo yo un rogo que yo faigo moi a menudo, porque a min me afecta directamente, pero, pois, bueno, como agora no polígono industrial, pois, asentouse un novo negocio, bueno, que esperemos que sexa moi próspero, que teña moita xente, pois é verdade que o tráfico ali, pois, é moito máis grande do que viña sendo a todo agora. O polígono está moi mal, nunhas condicións, vou dicir unha palabra, pero para min é unhas condicións pésimas. Non hai iluminación, as vías están sin pintar, non se sabe nin cal é a zona de aparcamiento, nin cal é a zona pola que circular. Hai moitas tapas de alcantarilla na vía, moita xente as esquiva e, bueno, pois en moitos momentos os coches casi se rozan porque non se sabe, como lle digo, se van polo aparcamento ou se van pola calzada. O estado das beirarrúas, polas que agora xa transita moita xente, é desastroso. Hai algunhas que non se pode nin circular por elas. Hai alcantarillas que están totalmente tapadas porque nunca se limparon. O que provoca é que, cando chove pois 4 ou 5 horas seguidas, aquelo parece unha piscina
porque non desagua. Entón, bueno, pois agora que hai máis xente por ali, máis veciños que teñen que ir polo polígono, eu pídolles que lle presten un poquinho de atención e que fagan estas cousas que non son moi costosas, poñer luces nas farolas, pintar as vías, limpar as alcantarillas. Eu xa non falo das beirarrúas, que entendo que xa é unha inversión máis importante, a mellor aí habería que falar con Xestur para que nos botaron a mau, pero as outras cousas que sí que poden evitar accidentes, poden evitar problemas, pois sí que lles pediría que as fixeran. Tamén hai un rogo que yo faigo tamén moi a menudo, porque a min particularmente me parece que é un perigo e que é innecesario, é que se peche a Rúa da Alameda os fines de semana. Esta Semana Santa estuvo aberta prácticamente todos os días e os coches circulaban por ali, pois lle digo que a unhas velocidades perigosas, porque por ali hai nenos, hai xente traballando, había moita xente además en Semana Santa. Non é a primeira vez que ten que frenar os coches porque os cativos van cos valgos e non hai necesidade de ter esa rúa aberta podendo circular polo aparcamento. Outro rogo de un veciño que me chamou estes días, me di que na Casanova hai unha vivenda na que habita unha señora xa maior, na Casanova en San Claudio, pola zona de Vilarmor, cerca de Vilarmor. Habita unha señora maior, parece ser que a pista que accede á súa vivenda non debe ser moi larga, pero está completamente desfeita. Me din que xa a xente que lle reparte o pan prácticamente non lle quere ir porque destrozan os coches, ya que está sentindo, así que debe ser certo. Eu vin a pista e francamente está moi mal. Nós tamén fomos ali. Bueno, pois... Hai unhas cousas, a ver, temas de si é público ou non é público, de quen é, de quen non é, a parte que entra para a casa da señora, aí hai unhas cousicas que hai que ver. Bueno, a mellor non se pode amañar toda, pero a mellor a parte que corresponde ao Concello... Precisamente a que está peor é a que está próxima xa ali a casa. Pero bueno, vamos a intentar, como dixen antes, que as políticas sociais, entendendo que esta señora vive sola e é moi maior e todas estas cousas, intentar axudar na medida das posibilidades que teñamos. Bueno, pois ese é o meu rogo. E por último, este ano, dous equipos do Clube de Pádel de Ortigueira subiron de categoría. Vostede xa o sabe, porque compartiu nas súas redes sociais. O equipo masculino ascendeu a primeira categoría e o femenino ascendeu a terceira categoría. Este non é o rogo, pero sí que lle quería comentar unha cousa. Nas redes sociais do Concello compartiron o ascenso do equipo masculino, pero se olvidaron do femenino. Entón, eu entendo que nas súas particulares cada un faiga o que lle parezca, pero, xa que son todos equipos do Clube de Pádel, a min gustaríame que si se dá publicidade a un ascenso, que se dé aos homes e máis ás mulleres. Claro, lle comento, igual que me fixeron os homes, me mandaron as fotos eles, as rapazas tamén mas mandaron, e eu llas mando ao encargado de subir á plataforma. O certo é que non me fixei en si os puxeron nos eses das plataformas daqui do Concello máis despasante e máis nas redes sociales do Concello. Eu sí que as subí nas miñas, eso seguro, pero non lle podería dicir, pero me extraña que o responsable... O ascenso das mulleres non se compartiu en ninguna, pero non era o robo, pero eu comento como, gustaríame que, sendo unha institución, que si se comparte un, que se comparta o dos homes. Si mira na miña, fijo que lo... No, tampouco está. Aí non está. A das mulleres non, a dos homes sí, pero a das mulleres non. Sí, entón se quita. Bueno, o rogo, evidentemente, xa sabe vostede que non vai por aí. Xa sabe vostede, me imagino que por onde vai, porque vostede lle prometeu á directiva do Clube de Pádel que iban a ter unhas pistas para poder competir en Ortigueira. E a verdade é que, 3 anos despois, o Clube de Pádel, o ano que ven, con un equipo en primeira, seguramente con outro equipo máis, é dicir, 4 equipos competindo en ligas federadas, estén representando a Ortigueira no Concello de Fene. Porque vostede, en 3 anos, non cumpliu coa promesa que lles fixo no seu momento. Así que o rogo é que, canto antes, igual que atende os rogos de outros veciños,
pois este que foi o seu compromiso particular, porque así é como eles mo trasladan, pois que o cumpla, si pode ser, antes de que termine este mandato. Gracias. Muchísimas gracias. Señor Penabazmur. Sí. Bueno, eu quero facer uns rogos. Un deles é que en breve, pois, venos o verán, vainos a visitar pois moita xente, como todos os anos, e agora últimamente máis. É importante que os núcleos urbáns, tanto Espasante como Ortigueira, pois que estén en bon estado, que estén limpios. Eu, cando estaba, axudaba moito o GES naquele momento. E agora a verdad que non os vexo axudando en este traballo. Non sei se por algún motivo ou como podemos facer, pero bueno, as calles necesitan esas aceras, necesitan esa limpieza cara ao verán, e dentro do verán, pois tamén. Así como os contenedores de basura, e tamén había que darlles unha volta antes de meternos nesta época, e ter previsto, pois, no presuposto, pois, a limpieza deles co camión, que é unha operación bastante rápida. Despois, por outro lado, no momento do festival, que se habiliten o maior número posible de baños químicos para evitar que paredes e todo este tema que queden sucias durante eses días e ter que andar limpando moito despois. Entón, todos os que se poidan traer, mellor. Despois quero facer outro rogo, que é o seguinte. En varias zonas de Ortigueira, nos montes, propiedades privadas, en algunha casa tamén, hai pozos que no seu momento utilizáronse para traídas de agua e todo este tema. En algún deles tivemos algún disgusto, algún cazador caiu nalgún. En San Paio, na casa que hai ao lado da iglesia, hai un pozo ali aberto, bastante profundo. Entón, aquí o que se trataría por parte do Concello sería emitir, cando menos un bando, xa non digo algún tipo de documento con máis obriga, pero sí un bando, para que todas as persoas que teñan este tipo de pozos que o saben todavía, que teñen que actuar sobre eles, que teñen que atacalos de material para que non pasen estas cousas, sobre todo o desta casa, e meterse ali unha persona é mellor que ir no pozo, pero é comunicarlle á xente de que este tipo de obras que houve antigamente que non poden estar vistas, tapalas ou como sea. Hai moita xente que camiña polo monte, maderistas, xente que vai a setas, cazadores, os que van ver as súas propiedades e non saben destas cousas. Entón, tan pronto se poida comunicar, pois eu creo que é algo importante. Igual que as tapas de San Claudio, non sei se se pode facer algo neste sentido. Todas as tapas dos pozos que hai na zona de San Claudio, pois intentar tapalas tamén. Evitar estes peligros que, se sabemos deles, pois cando menos, pois tratalo, non? Despois temos tamén como rogo que na zona da Penela, xa falamos, están as plazas de aparcamento sin pintar, a ver se agora se pode pintar estas plazas de aparcamento, mas a plaza de Minos Válidos que hai ao lado de Dolan, a ver tamén se se pode pintar. Agora fai bon tempo e é un momento para facer este traballo, non? Despois hai outro tema que tamén lles quero rogar que se revise isto para o señor Concelleiro de Cultura, que se revisen as patentes, as marcas, dominios. Eu estaba bastante pendiente deste tema, pero o Concello tiña dominios registrados que hai que estar atentos a eles, de dominios do banco e outras marcas que temos no Concello. Xa no seu momento que o festival tuvemos os seus problemas, pois intentar que estas proteccións que sigan en vigor, non? Si pode, pois mire, digo yo porque recordeino porque acabo de ver no papel que nos deu antes un logo novo do Teatro de Beneficencia. Isto é un logo bonito, pero sirve de pouco se non se registra o logo e a marca. Bueno, comuniqueo e xa está. Por a miña parte nada máis. Muchísimas gracias. Non sei se quere comentar algo, señora Rego. Pois moi ben.
para dar cumprimento ao tema, decir que se alguén do público quere comentar algo, primeiro pecho a sesión. Moitísimas gracias a todos por todo o que saleu hoxe e boa semana. Gracias. Cando queira vostede.